Bueno, decidimos empezar por o vosso grupo. Os tratos do Moscoso. Bueno, que tipo de música explicarnos o vosso traballo? Bueno, pensando rap, entrar tamén nunha definición así, non sei, facemos rap en galego, sobre todo. Que para vos é o festival? Bueno, é o festival máis importante de cultura hip hop en todo o país. Bueno, é como un lugar de encontro tamén para toda a xente que facemos rap e cultura hip hop en todo o país. E iso xa leva pois 6 anos, é bastante importante. É moi difícil moverse neste mundo, un mundo no que vos somos igual, pois non é a máis comercial, digamos. Como en todos os lugares da música underground, é ao principio moi fastidiado porque non tes nin contacto ni nada, pero pouco a pouco vas facendo. Tamén, pois, hai concursos, hai maneiras de un pouco tirar de río, pois, unha CTFD, por exemplo, un concurso no que participamos, hai que abrir portas. É duro, pero tamén é bonito, as resultados. A xente tamén se move bastante, organiza jams, páxinas web, hai bastante xente currase moito, en la que ao mellor non rapea ou non tal, pero sí que están con páxinas web, organizando concertos por aí, o sea, hai bastante movimento. Poucos, pero bueno, pero ben. Vale, antes non apelidos ou... Son Malvares, ele e Gordo, somos os tres nos Moscoso. Vale, contadme un pouco, pois, en que consiste a vosa participación neste proxecto. Bueno, pues nada, vamos a facer unha actuación no Microfest en 2008. Nada, vamos a ensinar un pouco a nosa música, o noso, sobre todo o traballo que cancións, sobre todo pertencentes ao traballo que vamos a sacar próximamente. E nada, a pasar a maneira de respetarlo. Por que pensas que é importante este tipo de iniciativas? Que podedes aportar ou para que pode servir? Este tipo de iniciativas o que fan é unir un montón de xente que está moi dispersa polo país, entón concentra todo aquí en Santiago, trae grupos moi importantes, xente que todo o mundo está desexando velos, e iso xa é importante, non? Ademais con tantas actividades como hai, break, pois, talleres de ribas, todo iso, é como unha unión, unha fusión. Nos o que podemos aportar, pois, arte, moita arte, que se que Claro que sí. Unha cousa, a música das vos é hip hop, ten un certo tipo de relación con algo máis tradicional como son as rebeifas, non? Sí, hai unha relación, porque, bueno, supónse que o rap partiu de África e partiu dunha tradición que era moi parecida a regeifas, non? Que se chamamos griots. E nada, así ven por aí, no rap sí que se facendo hoxe en día pois improvisacións, unha cousa parecida das regeifas con distintas métricas e tal, pero bueno, sí, hai aí esa conexión. Vale, xa para rematar, que lle diríades a xente que non sabe de que vai isto para que se animen a participar? A vida ao Microfest, pois que hai un cartel moi bo este ano, con Nacha e con Morodo, que son xente difícil de ver, e que a entrada é moi barata e sobre todo desde o carne xove, que se animen porque o espectáculo estará moi ben. Todo o día vai ser actividades durante todo o día. Moitísimas gracias. A vos. Venga, que vaya ben, Gracias.